Si, xa o sei. Aos teus alumnos tamén lles custa entender cando teñen que poñer o pronome antes ou despois do verbo. Que tal se o practicamos cun xogo? No lugar de cubrir ocos, disfrazamos esta actividade para comprender a colocación dos pronomes de xogo. Temos unha fila e unha columna, como podedes ver, enumeradas do 1 ao 6. Isto xógase con 2 dados e imos a unir os dous números que nos aparecen nos dados. Se, por exemplo, nun dado nos sae 1 e noutro nos sae 6, pois entonces teríamos que ir á primeira columna co número 1 e a fila co número 6 e aquí temos como exemplo a frase querer comer as albóndigas. Entón, pola cor, imos a saber tamén que tipo de frase temos que facer. No lado temos as indicacións. Esta cor como amarela verdosa clara vaise realizar con frases negativas. Cando temos o amarelo escuro, realizamos frases de afirmación. Co violeta poñemos frases de desexo. Co azul, co fondo azul, frases que empecen por interrogativos, temos que realizar preguntas que empecen sempre con por que, onde, cando e como, porque se non o utilizamos deste xeito, entón pasarían a non antepoñer o pronome, con frases que inicien con calquera cando o recadro é rosa e con frases que inicien por normalmente cando o recadro é verde. Entón, neste caso, no que tiñamos primeira columna número 1 e na fila o número 6, a frase era querer comer albóndigas. Temos que realizar unha frase de negación. O primeiro que temos que detectar nesta frase é cal é o obxecto directo. Neste caso, as albóndigas. Que queremos comer? As albóndigas. Temos que sustituir as albóndigas polo pronome correspondente e situalo na posición xusta. Neste caso, podemos poñer unha, por exemplo, en primeira persoa plural. Nós non as queremos comer. E así con todas. Para realizar este xogo dividiremos a clase en pequenos grupos e desta forma teñen todos unha maior porcentaxe de participación e, polo tanto, tamén maiores posibilidades de aprendizaxe. En realidade non hai unha finalidade de vencer. A finalidade é simplemente botar as sortes as frases coas que practicamos e teñen que traballar en grupo, corrixirse entre eles e aprender en conxunto. Gustouche? Non esquezas entón darlle a like e darlle a seguir porque temos moitos máis materiais á espera. Lembra que tamén podes seguirnos en Instagram ou en Facebook, onde vos poñeremos o día de todas as novidades.